Recording is on. Pues no sé qué. Bueno, ay, me faltaba algo. Dame un segundo, por favor. Vale, perdón, xa estou aquí. O dito, xa somos 9, vamos a ir empezando. Para a xente nova, tipo Mateo, que non o vexo, nada, o de sempre, interrumpidme cando faga falla ou calquera dúbida que teñades, vale? Vamos a seguir un pouquiño a liña da semana pasada con respecto ás fichas de orientación que estábamos vendo, para que vayáis coñecendo algún elemento máis. Vamos a ver dous mapas, polo menos, e un pouco tamén xogar co que estivemos facendo a semana pasada de recoñecemento de elementos e tamén de eleccións de ruta. Para a semana, tiña pensado facelo esta, pero vou deixalo para a semana, porque tiña pensado meter análise de carreiras reais, pero iso prefiro deixalo unha semana máis para non saturar de información hoxe. E falaremos un poquinho tamén de descripción de controis, que é o que vos falta tanto, que xa nos enviou Ángel un documento así bastante actualizado, bastante guai, pero, bueno, para que non o coñeza, ou que o coñeza pouco, ou que o coñeza moito, pois que refresque información ou que aprenda casi dende cero. Vale, a semana pasada no que eran as fichas de orientación nos que dábamos os elementos de auga, ahora xa empezamos con elementos de terreo. Os comparto, como sempre. Vale. Eu creo que xa estou, iba na liña de algo que me preguntaba, creo que fora Rocío, a semana pasada, que vai en relación a este elemento que xa temos aquí, que é terreo aberto, porque aparte do terreo aberto vamos a ter un terreo aberto vasto. Ahora que o menciono, de isto estive non? Chicos. Chicas. Algo falamos, sí. Vale. Bueno, un pouco polos terreos que coñecedes para centrarvos un pouco na idea, a gran diferenciación para que fagades unha imaxe de sitios que coñecedes, Castiñeiras e Cubi. Vale, Castiñeiras, a zona do lago, onde está o lago, esa zona sería unha zona de terreo aberto, que pode ter tamén árbores dispersos, como sería este caso, que con ese fondo naranxe e con puntos blancos. E se nos saímos do lago e xa nos vamos, por exemplo, á zona onde habitualmente quedamos, eso xa entramos en terreo aberto vasto, porque terreo limpo, pero xa hai unha acción máis vasta, e pode ter tamén árbores dispersos. Zona Cubi. Zona Cubi, pois, cando quedamos en Beade, a zona de onde quedamos, eso pode ser un terreo aberto, e o mesmo, se nos saímos un poquinho hacia o bosque, con unha zona máis sin moita árbore e sin vegetación, teríamos un aberto vasto, vale? O blanco, o gran elemento que dependendo do mapa vamos a ter máis ou menos, que é o bosque puro, sin vegetación neste caso. Esta imaxe que estamos vendo, pois un terreo onde temos alta velocidade de carreira, pero que non temos vegetación que nos limite esa velocidade. Aí entraríamos xa nos verdes que son elementos de vegetación. Dende o cambio que se fixo coa última normativa, pois desapareceu un dos verdes, que era o verde 4 que se creara, e agora mesmo, como verdes fixos, como verdes de área, vamos a ter 3. Este, que é o primeiro que temos de vegetación carreira lenta,
Teríamos un segundo de vexetación carreira difícil e un terceiro de vexetación carreira moi difícil. Vale. É un mal exemplo de imaxe dos tipos de vexetación que podemos atopar en Galicia, o mellor, porque este último, de carreira moi difícil, en Galicia sí consideramos que cando nos atopamos este verde, que lle chamamos verde 3, isto tamén é importante que vayáis un pouco quedándoos con estas ideas de que é verde 1, verde 2, verde 3, este un verde 3 é o máis intenso, e en zonas de Galicia van a ser zonas de vegetación que prácticamente ou directamente non vamos a poder atravesar. A vegetación nos limita de tal forma que non permite atravesar. En todas as imaxes estades vendo, ademais, que ao lado do verde hai outro verde con as rayas largas. Isto tamén o falábamos outro día. Estos serían zonas nas que, xunto a esa vegetación, hai zonas de plantación ou zonas de arbolado con esa liña. Esa sería a dirección que seguiría. Neste caso, pois, noroeste hacia sureste. Vale. O mesmo que acabo de explicar, pois o teríamos en vexetación carreira difícil e en vexetación carreira limpa. Vale. O verde 1, que é este primeiro que temos, si hai vexetación no terreo, pero unha vexetación que vamos a poder ir sorteando e vamos a manter unha relativa velocidade en carreira, mentres que o verde 2 xa nos vai limitando un pouco máis e aquí sí que se limita máis esa velocidade de carreira. Vale. Isto en canto a vegetación de arbolado. Xunto coa vegetación de arbolado vamos a ter tamén vegetación no chan. Vegetación que nos limita os pés ou as pernas para tamén a velocidade de carreira. Neste caso vamos a ter este primeiro, que é vegetación carreira lenta e boa visibilidade, e este segundo, que é vegetación baixa, carreira difícil, con boa visibilidade. Temos visibilidade, pero o que nos limita é nas pernas. Vale? Fronte aos outros, os de área, os de vegetación carreira lenta, difícil ou moi difícil, que isto é de arbolado. Un pouco os rallados, quedadevos coa idea de que son dous. Rallado 1, vedes que as liñas están máis separadas. Rallado 2, as liñas están máis xuntas. E isto é, como dicía, o que nos vai a limitar, neste caso, nos pés, nas pernas. Vale? Logo, con exemplos xa o vemos. E, bueno, hasta hai un tempo hubo un que era un verde 4, que sería vegetación infranqueable, que agora o convertiron neste verde 3 que temos en vale. Tamén ted en conta o que vos digo. Sempre vai depender un pouco das zonas, dos mapas, da cartografía, pero si afecta máis un pouco as zonas, e zonas como Galicia, sempre dicimos que o verde 3, ese carreira moi difícil, é zona impasable. Cando se celebrou, por exemplo, o Campeonato de España aquí en Pontevedra, que organiza o Aromón, bueno, moitos españoles que viñeron definiron o verde 3, ese verde de vegetación carreira moi difícil, como verde Galicia. Vale, porque se nos vamos a outros lugares de España, a veces un verde 3, dependendo da área, pode ser atravesable ou non. Mentres que aquí vos podo asegurar que a inmensa maioría dos verdes 3 que vamos a ver en mapa vai a ser impenetrable, totalmente. Bueno, seguimos con elementos de terreo. Aquí xa entran varios distintos que son similares, pero que, bueno, é un pouco de sempre, de facernos un pouco unha imaxe, unha idea do que estamos vendo e traducir. O primeiro, terreo cultivado, naranxa con puntiños negros. O segundo, unha horta, que vedes que pode ser en terreo vasto ou en terreo aberto, que é naranxa con puntos verdes. E o último dos elementos sería un viñedo. Pues naranxa con liñas verdes. Digo que son tres similares, pero que rápidamente aprendemos a distinguirlos. O viñedo é moi claro, porque son as liñas, e logo os outros dous, pois, bueno, é un pouco diferenciar o que é unha horta dun terreo cultivado. Vedes aí unha zona de millo, por exemplo, e abaixo pois vemos unha zona de frutales, de froiteiras, vale? Esta liña negra, que sería un límite de cultivo, é un elemento que non se emprega moito, salvo se queremos diferenciar moi claramente no mapa esos límites que vamos a ter. Que un pouco tamén o falábamos outro día co seguinte elemento que vamos a ver agora. Que este seguinte se emprega máis. O seguinte elemento é o límite de vegetación. O
Os límites de vegetación veñen marcados ou ben con puntos negros ou ben con liñas verdes. Cal se emprega? O que mellor consideremos para que diferenciemos claramente esos elementos. Si vedes nesa imaxe que aparece a carón, aparece o mapa e aparece unha imaxe, bueno, vedes que no centro da imaxe estaría unha forma blanca, que sería un bosque, e ao redor, pois, unha contorna de liña verde discontinua. Para que se fai iso? Un pouco para que, cando iso teñamos impreso, cando teñamos en mapa, a nosa vista sexa capaz de distinguir eses límites de vegetación. Outro día estábamos vendo algún exemplo no que non en todos os mapas se emprega, incluso no mesmo mapa non sempre se emprega. Vamos a empregalo cando realmente queramos marcar ou a nosa vista lle sexa máis sinxelo entender que aí hai un límite, o mellor porque é moi pequena esa superficie e temos que determinar que vamos a poder distinguir. Vale. Bueno, outros elementos, árbore característica, como temos, aí vos pon árbore grande, prominente ou característica, o que indico moitas veces. Non é cuestión só de tamaño, é cuestión tamén de característica. Se é unha árbore distinta nunha zona onde hai outra especie, pois tamén se pode pintar como árbore característica. Se é unha árbore dentro da mesma especie, pero que é moi grande, pois tamén se pode pintar. Se é unha árbore que é da mesma especie, pero, por exemplo, ten unha forma curiosa, chamativa, moi distinta ao resto, tamén se pode pintar como árbore característica. Tamén un elemento que nos mapas que estamos empregando habitualmente en adestros, como vos dicía outro día, que a cartografía é antigua, é un elemento que coa nova cartografía cambiou un pouquiño no aspecto de que, se vos fixades, ten tanto o interior como a contorna blanca. É un cambio bastante sinxelo, pero un cambio que mellorou moito a visibilidade desas árbores características en un mapa. Antes, un círculo verde, e vos ten pasado, incluso a veces nos pasa coas impresións cando imprimimos, que nos costa diferenciar se é un círculo verde ou un círculo azul. Creo que nos ten pasado en ambas zonas, na zona Vigo e na zona Pontevedra. Bueno, isto sí que nos permite distinguir un poquinho máis esas diferenciacións. Na mesma liña, un arbusto, temos un árbore prominente, neste caso sería máis ben un arbusto. E o mesmo que coa árbore característica ou árbore prominente, pois é un círculo verde, máis pequeno, moito máis pequeno de superficie, e o centro blanco, que nos distingue moi claramente no mapa que hai un elemento diferente. Vale? Un elemento característico de vegetación, tamén sen a mesma liña, unha X verde, e neste caso rodeada de blanco, o habitual, que nos atopamos como o que aquí lle chaman elemento característico de vegetación, tocóns. Vale, restos de ou ben árbores caídas, como estamos vendo aí, ou directamente un lugar onde existía un árbore grande, se cortou, quedou o tronco, quedou o tocón, e iso que nos destaca. Aquí verían as dúbidas, as preguntas de sempre se pintan os tocóns? Se pintan todos os tocóns? Pois depende. Depende do mapa, depende da zona. Se é unha zona na que, evidentemente, nunha zona pequena vamos a ter 20 tocóns, non se pintan os 20 tocóns. Pero cando un tocón, polas características que ten, ou esa árbore caída, sí que nos interesa reflexalo no mapa, sí que vamos a pintar. Vale. O sea, creo que estou indo bastante embalado, me estou notando moi rápido. Nada, calquera dúbida me ides contar. Entón, agora, o que vamos a ver é un pouco, un momentiño, que tiño por aquí, e así podemos ver un pouco diferentes cousas que vos estaba contando agora. Vale, vos vou a poñer un dos mapas que estivemos empregando, neste caso cos adestros que está montando Ángel de COVID-19. Este era en Nerga. A característica deste adestro era, pois isto, que eran bucles. Bucles, como sabedes, é que por unha baliza vamos a pasar varias veces. A priori, o tema dos bucles, por exemplo, que se emprega moito en carreira, sobre todo onde que temos sistema electrónico para controlar os tempos, pode parecer a priori sinxelo porque dicimos, vai, que vamos a ter que pasar sempre por esa baliza. Sí, pero a idea do trazador, cando trazan, é que a esa baliza vamos a chegar desde lugares distintos. Entón,
non vamos a ter sempre a mesma referencia da que chegamos a primeira vez, vale? Tamén tedo en conta. E tamén tedo en conta en carreira, ou en adestramento, pero en carreira o mellor é máis importante, non despistarnos de que en bucle estamos, porque, como estades vendo, neste exemplo que temos aquí, é un bucle que pasa pola baliza número 1, número 5, número 10 e número 14. 4 veces pasamos por esa mesma baliza. Aquí ven a veces o que xoga a nosa cabeza de me toca ir a 5 ou me toca ir a 10. Bueno, o mellor máis que a 5 ou a 10, pois a 10 ou a 14, cando xe levamos un tempo en monte e estamos un pouco saturados. Eso tamén é importante telo claro. Agora sí, vegetación, o que estábamos vendo. Bueno, vou a centralo. Isto sería un verde 2. E a carón, xa vedes unha superficie máis grande que un verde 3, onde temos aí o 4, do 4 hacia o sur, o 14, perdón. Esa zona verde 3 é impenetrable, unha zona que non ides a poder atravesar, salvo que houbera un pequeno pasillo que podería ser pintado, vale? Pero tede en conta que cando vos atopedes un mapa e teñamos que ir dunha baliza a outra atravesando un verde 3, buscar a alternativa porque seguro que non ides a poder pasar, vale? Os puntos verdes que temos aquí, na baliza número 2, estos serían esos elementos que estamos falando agora de pequenos matorrales, que agora, como vos dicía, aparece con no centro, aparece con un circuliño blanco para distinguilo. E o que vos explicaba, se esta imaxe a vemos así, esos puntos verdes nos costa a veces distinguilos. Cando nos aparece co punto blanco no centro, é máis fácil de distinguir. Fixadevos na baliza 3, que aí temos un montón de árbores. Temos dentro da baliza pois hasta 3, pero ao redor hai incluso outras dúas. Bueno, aí é unha zona que, como vedes, que o que rodea todo ese 3 é unha zona aberta, un pouco hacia o norte hai un bosque, pero hacia o sur é terreo vasto, que é ese terreo que estábamos vendo, e esas árbores chaman a atención sobre o bosque que temos un pouco máis ao norte. Entón, de feito, eso son 4 árbores en liña e a última, a que queda máis ao sur, pois ten outra ao oeste. Xa vos digo, este mapa, por exemplo, que prima moito blanco, moito terreo aberto, moito terreo vasto, non ten demasiadas árbores características, pero nesta zona en particular, sí. Hai unhas cantas que sí destacan. Son diferentes ao resto? Neste caso, neste mapa, non. O que teríamos ao norte do 3, este bosque, este blanco que temos aquí, é un bosque de piñeiros. E eses 5 que temos aí, que vos estaba contando agora, tamén son piñeiros. Que pasa? Que están fora do bosque, están bastante alineados, e entón sí chama un pouco a atención. Poderíamos pintar esa zona como un mini bosque? Bueno, xa quedaría, creo que, demasiado pequeno. E se vos fixades, tamén con respecto aos límites de vegetación, pois aí nese bosque que temos, onde está o 3, estamos vendo uns puntos negros que son eses límites de vegetación que vos dicía. E se vos fixades un pouco máis hacia o leste, ahora onde estou co 4, tamén hai bosque, pero non ten límite de vegetación. O límite de vegetación existe porque pasamos de bosque a un terreo aberto, un terreo vasto. Pero por que non se pinta? Bueno, un pouco polo que os explicaba antes. Porque en todo o mapa, a zona do 4, ese bosque se ve moi claro, e na zona do 3, o mellor temos que, con esos puntiños, vamos a marcar e vamos a distinguir moi claramente que aí hai un límite de bosque. Vale. Máis cousiñas que temos neste mapa. Bueno, neste mapa, por exemplo, que tema de vegetación, pois agora tamén, onde está centrado, aí estades vendo os 3 tipos de verde que existen. Verde 1, verde 2 e verde 3. De forma que a simple vista se distinguen. E ten en conta sempre eso. Cando vexades verde 3 e teñades que facer unha elección de ruta, evitades esa zona. Porque, polo menos aquí en Galicia, vai ser prácticamente imposible atravesar, salvo que haxe un camiño, unha senda, un paso. E de vegetación, como estábamos vendo, os rallados, pois aquí sí que temos máis zonas de rallado. Vale. Aquí se mesturan un pouco un verde 2 con verde 3. Esta é a dificultade tamén a hora de cartografiar. Donde é un verde 2, donde é un verde 3. Fixadevos sempre un pouco na separación das liñas, pero estáis vendo que nesta zona, pues, o que vos digo, se mesturan un pouco. Esta zona que vai máis ao norte é un verde 2, e se nos vamos un pouco máis ao sur, xa metemos, un rallado 1 ou un rallado 2. Estou falando de verde 2 ou verde 3, estou falando de rallados agora. Vale.
Esos elementos que estábamos vendo de terreo aberto, terreo vasto, bueno, aquí tamén o temos. O laranxa e o que é un pouco máis apagado. Vale, o terreo aberto e a carón, entre o 4 e o 3, aí temos eses dous marróns, eses dous laranxas marróns. E, tamén por engadir, xa falamos de viñedos, pois, por exemplo, xusto onde está o 12, hai unha zona de viñedo que, a súa vez, pois, está pechada con un valado. Vale? Neste mapa, nesta zona concreta do mapa, hai varias zonas de viñedo, ademais. Vedes que estou percorrendo, van aparecendo zonas de viñedo. E, bueno, isto tamén o vimos a semana pasada, pero un pouco por refrescar, na zona sur, onde xa entraría o mar, que sería a praia de Barra, temos aí un rayado magenta que é unha zona prohibida. Nesta carreira, neste adestro, e, bueno, nas carreiras que se organizan por desgracia, poucas veces nos últimos anos, por temas de conservación e de protección, estamos en unha zona protegida e, bueno, non se abusa demasiado deste mapa para facer probas, por iso, un pouco por protexida. Bueno, a zona sur, onde está ese rayado magenta, é a praia, a propia praia, coas dunas, ademais, coa zona final dunar, e esa zona é prohibida. Un pouco por non molestar, bueno, por un lado a xente, pero sobre todo por non alterar demasiado a zona dunar, a zona do entorno. E sería un bo exemplo de por que se prohíben unhas zonas. Neste caso non é porque podamos ou non pasar pola praia, iso vai a depender un pouco da decisión do trazador e tamén de que as autoridades nos permitan pasar por esa praia, que o mellor non consideran que podamos pasar. De todo, pues, nas últimas carreiras esas zonas eran prohibidas. Vale. Ben, isto un pouco por ver diferentes elementos que estivemos hoxe vendo de terreo e de vegetación. Bueno, outra vez. Nada, o que vos vou a poñer agora, un pouco vamos a ver dous mapas e o mesmo que outras semanas, ou que a semana pasada, un pouco de decisión vosa de que me vayades compartindo para todo o mundo que faríades vos, que elixirades vos como alternativa para ir dunha baliza a outra. Isto depende dos coñecementos, das características de cada un. Aquí non vamos a xulgar porque isto estamos sempre para aprender todas e todos. Entón, non vos cortedes. E ninguén vai a dicir que a vosa elección é mellor ou peor porque ao final sempre depende de, como dicía, de cada un. De coñecementos, de características físicas. O primeiro que vamos a ver é un mapa moi chulo, non está preto, está en Lugo. Tamén un dos adestros que estivo montando Ángel para adestramentos de COVID-19, que é a Valil. Lo paso agora. E por que digo moi chulo? Bueno, pois porque, aínda que a veces vos montamos adestramentos nos que vos quitamos cores, neste mapa non é que se quitaran cores, é que o mapa é así. O mapa, como podedes ver, prima, curva de nivel, blanco, e logo zonas de vasto con árbores dispersas ou vasto directamente. Aquí temos no centro da pantalla, pois, os topillos, que sería iso, vasto con árbores dispersas, moito bosque, límites de vegetación, outra vez, para o mesmo que vos contaba antes, para distinguir claramente, e en zona de carreira, agora vamos a ir vendo, moi poucos camiños. Por que nos gusta habitualmente a xente que facemos orientación a este tipo de mapas? Un pouco por iso, porque o importante non é seguir un camiño e chegar a unha baliza, senón que teñamos que decidir se seguir ese camiño máis rápido ou hai outras alternativas. E este mapa, en moitos lugares, non hai alternativa de camiño. Entón, o que me interesa aquí é un pouco o análisis de por onde iríades, pero tamén lendo para saber como chegar á baliza. Eu, si queredes, vos explico un pouco a idea. Simplemente a primeira. Do triángulo a primeira podemos facer dous xeitos. Un deles ou ben o seguir o camiño e un pouco na
curva do camiño nesta zona, pois tirar un pouco hacia o leste, sur-leste, con apoio do regato, ou se non directamente, que o que faría moita xente o mellor que xa teña máis coñecementos, directamente ir a curva. É dicir, na curva, no desnivel no que estou, manter máis ou menos ese desnivel, tendo en conta que vamos a ter que baixar un pouquiño hasta chegar a esta zona. Importante nestes mapas, o que vos decía, como non temos tantos camiños nin tantos muros, o que temos que ter claro é cando baixamos a velocidade de carreira ou en que nos temos que fixar para poder dar ben coa baliza. Eu sei que do triángulo, se tiro rumbo sur hasta que chega este regato, e mentres non suba demasiado nin baixe demasiado, mentres manteña ese mesmo nivel, ese punto que é o regato me vai a ser unha referencia perfecta. E non teño que ler nin pensar moito máis. Vou atoparme un tocón? Sí. Vou atoparme un árbol de características? Sí. Son importantes nese momento? Non. Aquí o que preciso é correr por un bosque limpo, sin vegetación, blanco, hasta o regato. No regato, se fose capaz de chegar cun... Perdón. Se fose capaz de chegar con un bo rumbo e chegar a esa pequena curva que fai o regato e ser capaz incluso de ler ese punto marrón, que é un pequeno montículo, xa estaría casi na baliza. Vale, aí teríamos que ver ese regato con esa curva, esa vaguada, e seguindo o mesmo rumbo, chegaríamos á baliza, que neste caso é un pequeno talude de terra, un muro de terra, un cortado de terra, perdón. Vale, entón a idea, o que vos decía, un pouco esa, por orden que me van aparecendo a min, aquí sabedes que non... Ricardo. Diga. Mira, ¿cómo haces para seguir la curva de nivel? Yo siempre me desvío, me voy para arriba o para abajo, no soy capaz de seguirlo. Depende un pouco do mapa. A ventaxa que ten para min este mapa é o que vos estaba dicindo, que é moi limpo. Entón, moitas veces, cando serían dúas cuestións. Unha delas, marcar un rumbo, que é rumbo prácticamente sur, e outra delas, este é un truquillo que eu tomo e que isto non hai nada escrito, pero creo que hai máis xente que o poda compartir, que é visualmente buscar un punto, é dicir, vale, eu aquí vou a ter que correr unha distancia, que neste caso poden ser 200, 300 metros. Coa miña vista, teño que enfocar un punto hacia onde vou a ir. E neste caso, o que comentabas ti, Luisa, de intentar manter o nivel, non baixar, nin subir demasiado. Como facemos? Pois un pouco eso, coa vista, enfoco hacia unha zona Richie, no te oigo. Vale, ahora sí. Nada, o que decía, que non hai un truco como tal de que facer, pero un pouco obligarnos a nós mesmos, iso, nin a subir nin a baixar demasiado. É habitual, e sobre todo unha distancia como pode ser esta, que nos vayamos un pouco hacia arriba ou hacia baixo. E dai viña o que vos estaba dicindo, de como correxir e cando correxir. O que temos que estar atentos é, por un lado, a curva, e por outro lado, a donde vamos a ter que deter un pouco a velocidade ou deternos. Porque pode pasar que nos vayamos totalmente hacia o leste ou totalmente hacia o oeste. É moi raro que se comezo no triángulo e collo un rumbo sur, acabe no camiño, porque aí o que estou facendo é subir. E é raro que suba tanto como para acabar no camiño. Vale?
Pero bueno, a recomendación un pouco esa, unha imaxe, é dicir, apuntar un punto coa nosa vista e correr hacia ese punto. E darnos conta que non estamos nin subindo nin baixando demasiado, neste caso, que o que nos interesa é este. Vale, punto... Ri, se me permites. Sí. Sí, un truquillo que podéis probar y usar, sobre todo al principio, cuando no tengáis aún mucha confianza en correr a curva, es sacar la mano de la ladera, abrirla como si fuera un nivel. No sé si me explico. La apuntáis hacia la ladera e intentáis como mantener con la mano el nivel. Normalmente te das cuenta si va subiendo o no, si te fijas un poco en la posición de la mano según vais corriendo. Podéis probar a ver si os funciona. Es un truquillo que se suele usar. Y evita que os vayáis hacia arriba o hacia abajo demasiado, ¿vale? Aparte lo que ha dicho Rick es perfecto, de buscar focalizar hacia el frente algo a nivel y intentar correr en esa altura. Sí, como decía Ángel, o da man unha técnica boa, sobre todo porque se subimos vamos a dar coa man no chan. Entón, é perfecto. Son hábitos, ao final son costumes e hai un momento en que xa interiorizas que estás correndo a curva. O difícil é cando comezamos ou cando non estamos acostumados a correr a curva e en mapas de Galicia que habitualmente non é un tipo de carreira. É dicir, Abadín é un exemplo, Oia, aquí en Pontevedra é outro exemplo de mapas que teñen moito blanco, moito bosque e que hai moita carreira a curva. Entón, bueno, un pouco irnos acostumando. Vale. Rocío, vaiche tocar. Necesito que nos digas como vamos da 1 a 2. Bueno, supongo que tendré que hacer un rumbo. Tendría que cruzar el camino. Intentar llegar a las 2 piedras, ¿no? Se supone que hay 2 piedras. Sí. Y después intentar localizar el montículo. Yo aquí ya estaría perdida, pero... Vale. ¿No? Subes ou baixas? Subo. Hasta el camino subo. E despois? Y después no lo tengo muy claro. E despois sigue subindo. A historia é que hasta o camiño subes con a pendente máis pronunciada, xa vedes aí as curvas que están máis xuntas, e a partir do camiño é máis moderado. Importante aquí, cando chegamos ao camiño, si vamos ben con rumbo, perfecto, pero non sairnos do rumbo, porque aquí é onde o que falamos da curva de que nos leva hacia arriba ou hacia baixo, habitualmente nos leva hacia baixo, aquí o que pode pasar é que o noso corpo involuntariamente vaya tirando hacia baixo e acabemos máis no regato que nas dúas pedras. Vale. Si vamos ben de rumbo, vamos a acabar en unhas dúas pedras, pero aquí tamén un tema importante e fixadevos que un bo exemplo do que se chama en orientación un error paralelo. Que é un error paralelo, Rocío? No tengo ni idea. Vale. ¿Será confundir las piedras con los montículos? No. Alguén? Pensar que unha cousa é outra, mentres que é outra cousa distinta. Pensar que unha cousa é outra, mentres que outra cousa é distinta. Cuando estamos, por ejemplo, en una vaguada y es la siguiente o la anterior. Vale, fixadevos, Mateo, contame... sí, Luisa, perfecto, perdón. Contame un error paralelo que pode suceder si o meu punto de referencia é a pedra para ir a baliza número 2. Pois pensar que estás na pedra de abaixo en vez de dar arriba e atacar a montículo da dereita en vez da esquerda. Vale. Si o meu rumbo me levo un pouco hacia baixo e acabo na pedra que está máis neste caso o norte, que está máis baixa, eu interiormente vou a dicir, vale, e ora, cando chego a pedra, teño que seguir nivel, non podo nin subir nin baixar, porque o elemento que busco é máis ou menos o mesmo nivel, e voume atopar un montículo. Si vou pola pedra de abaixo, sin darme conta, tamén te den conta que estamos en bosque, e que esas dúas pedras posiblemente non vexades, non tedes por que ver unha ou a carón da outra. Poden haber uns metros que pode supoñer que non vexamos unha ou outra.
Si nos eleximos mal ou marcamos mal o rumbo ou nos despistamos e acabamos na pedra que está máis ao norte, que está un poquinho máis baixa, e seguimos a nivel, vamos a chegar a un montículo, correcto, pero esa non é a baliza. E aí é onde entra a nosa cabeza dicindo a baliza ten que estar aquí, isto está mal, isto está mal. Non, realmente nos pasa o que nos pasa habitualmente cando cometemos un erro, e é que fixemos unha mala elección ou nos trabucamos. Un error paralelo perfecto é este. Non hai poucos exemplos tan bons como pode ser este. Porque o elemento que vamos a buscar inicialmente é a pedra e logo vamos a dicir, bueno, seguimos máis ou menos a nivel e vamos a chegar rodeando un pouco a montaña, pois son un montículo. Vale, pois ese é o problema que vamos a toparnos nesta baliza, que é probable que acabemos no montículo que está máis abaixo, que está, neste caso, un pouco máis ao norte. Vale. Como correxir iso? Bueno, pois decatándonos que non estamos no montículo correcto. Se o mapa temos ben orientado, nos decatamos que estamos nun montículo, nunha zona de bosque, pero se vos fixades no montículo que está máis ao norte, no incorrecto, todo o que rodea o montículo é bosque, mentres que o outro, da baliza, o que rodea o montículo non todo é bosque. O que está un pouco máis ao noroeste é un terreo vasto con árbores dispersas. Xa non é bosque do mesmo xeito. Vale. Dicía que este tipo de mapas son moi chulos para correr, pero habitualmente son técnicamente complicados. Porque aquí, a priori, o vemos todo moi fácil, pero, de verdade, tedes que imaginarvos isto como unha superficie moi grande de bosque e é moi fácil cometer erros. Dos mapas nos que aprendes moito e alías moito tamén na orientación. Vale, a seguinte vai a ser Coqui. Coqui, lévanos da 2 a 3. ¿Se me escucha? Sí. Pues trataría de ir por un poco dirección suroeste, primero bordeando el bosque, tratar de correr en el tramo que hay de pasto con arbolado, dejar al este el bosque y eso, tirando sur un pelín al oeste. Y sabes que te vas a volver a encontrar otra pequeña franja de bosque. Vale. Subes ou baixas? Subes. Vale. ¿Algún punto de apoyo? Las piedras en la zona más estrecha. Vale. Y luego dejarse caer sur hasta encontrar el final del bosque, más o menos, y ya casi caes en ella. Aquí, esta é unha baliza complicada, porque aquí é moi fácil que subamos de máis ou de menos. E unha recomendación nestas balizas tan complicadas nas que ao redor non hai moito, é dicir, donde está o 3 é bosque, pero todo iso é bosque, tanto hacia arriba como hacia abaixo. Un consello, a veces, é buscar puntos de apoio previos, intermedios. Esa zona de pedras que estaba comentando, que preguntaba e que comentaba Coqui, unha das opcións, o mellor sería apoiarte primeiro nas pedras e dentro das pedras volver a marcar un rumbo. Y luego prácticamente sur, y ya casi caes encima. Exacto. Sobre todo tamén porque unha vez que estás nas pedras, tens que subir unha curva, pero non tens que subir máis. Mentres que a elección de marcar un rumbo puro é fácil que te leve a unha zona máis baixa ou máis alta. O máis probable que sexa máis baixa, porque esta zona que estou agora metendo de zoom, se vos fixades, toda esta zona ten pouco desnivel, de forma que aquí vamos a poder correr moito. Cando botemos a correr moito, o máis probable é que nos acabemos un poquinho máis baixo do que quixéramos acabar. Entón, recomendación, como sempre, a apoiarnos en elementos previos ou en elementos posteriores. Isto tamén é importante. Se nos pasamos, cando teño que parar de correr? Porque, insisto no mismo, todo isto é blanco, todo isto é bosque. Cando chega un regato, me pasei. Eso tamén te dou claro. E cando chega un regato, como non atope eses dos puntos verdes, entón sí que aliei. Porque entón sí que xa non vou a ter claro se estou máis hacia o sur, hacia o leste ou hacia o oeste. É un montículo de terra, en unha zona de bosque con curva de nivel. É unha baliza difícil.
Entón, insisto en este tipo de mapas que son moi técnicos que a veces é máis recomendable baixar, tamén unha recomendación, baixar un pouco o nivel físico se o nivel técnico non é moi alto. A veces estos mapas nos vimos arriba porque nos permite correr moito e o habitual é que nos pasemos, ou que nos quedemos cortos, ou que baixemos demasiado, que subamos demasiado. Vale, Luisa, vai tocar unha baliza un pouco máis longa que da 3 a 4. Mi madriña. Exactamente. Ya estaría desesperada, no habría llegado ni a la 2, pero bueno. En fin, a ver cómo salgo de ahí. Pues muy difícilmente, pero bueno. Intentaría ir en dirección sureste, bordeando esa vegetación, sin coger rumbo ya, porque esto sería casi imposible, esta baliza para mí. Intentaría ir por ese borde de vegetación en dirección sureste. En la zona de bosque intentaría a ver si se ve el siguiente límite de vegetación con ese árbol característico. Y si ya tuve suerte ahí, pues ya estoy encumbrada. Desde ahí ya me arriesgaría un poco a tirar rumbo y a ver si me encuentro el regato en esa curva. Vale. Y en esa unión con el otro... Sí, dime, vale. Dime, ¿por qué? No, vale, pero fixadevos nun tema, neste mapa en particular, o que tedes que aproveitar moitas veces é a curva. Por qué? Porque é un mapa que nos permite correr de bosque, como vos dicía, bosque aberto. Entón, o que estaba facendo Luisa, por exemplo, ti me decías que unha das referencias era este punto verde. Para chegar a este punto verde, se saes da baliza número 3, o que vas a facer, saindo desta zona, como dicías ti, primeiro vas a subir para unha vez na zona alta, baixar. No, bueno, entonces me expresé mal. Saldría por el otro lado. A ti dicías por abaixo. Sí, perdón. Vale, entón dicías seguir a nivel. Sí, vale, efectivamente. Vale. Apoyándome en ese límite de vegetación. Vale, límite de vegetación, sigues a nivel, te atopas con un pouco de sorte. Sí, efectivamente, con mucha suerte. Ese matorral, que é un matorral, que realmente tamén quedadevos con iso. Aí non hai unha baliza, aí non hai nada que nos diga, no, estades neste punto. No, pero el árbol será significativo, ¿no? É matorral, non é árbore. Ah, bueno, el matorral. Vale, Bueno. sí, debería ser significativo nunha zona aberta e basta, ademais. Sí. Vale. Chegabas ao río e agora? Y del río, pues intentaría tirar rumbo y en todo caso, con qué no me pasaría, no lo sé, pues tiraría rumbo e intentaría seguirlo. Rumbo. Sí. Rumbo sur, casi puro. Si bueno. ves do matorral, é casi un rumbo sur, ¿no? No, llegando al río, buscaría este cruce con el... Bueno, es un río cruzado ¿con qué? Con un surco, ¿no? Sí. Vale, pues intentaría buscarlo, que eso ya es difícil también, porque después las cosas no tienen agua, que esa es otra. Vale, ahí. Esa curva nada más, esa curva tan significativa del regato. Y desde ahí tiraría rumbo. Pero ya, esto ya con mucha suerte, ¿eh? Ben, Luisa xa comentou varias veces a palabra sorte. A palabra sorte en orientación... No ya, pero hay que ser realista y saber hasta dónde uno puede llegar. Bueno, se vimos do punto verde, chegamos ao regato a nivel, hai varias formas. Unha delas é ese rumbo sur que decía Luisa. O rumbo sur implica que vamos a baixar do regato e vamos a dar co surco. E aquí vamos a subir, vale? Aquí onde a orientación nos pode xogar unha mala pasada e aí sí que é moi fácil que nos leva hacia a zona máis alta ou zona máis baixa. Outra das opcións é un pouco máis loca, máis arriscada, que sería, bueno, donde están as curvas mestras, as curvas un poquinho máis gordas,
Si estamos nesa zona, si seguimos a nivel, se seguimos a curva, isto mesmo que estábamos falando antes, fixadevos na curva que teño ahora no centro, a curva máis gorda, se seguimos esa curva nos leva a baliza 5. Vale, temos que correr a curva, nin subir nin baixar. Bueno, se chegamos a baliza 5, que é un cortado, temos dúas ventaxas. Unha delas, que temos unha baliza, e se non a tiveramos, teríamos a outra ventaxa que estamos nun cortado, que aquí non hai moitos cortados, co cal saberíamos onde estamos. E dai faríamos un ataque á baliza número 4. Non é o máis puro, o máis limpo, porque o que estamos é apoiándonos nunha baliza que logo vamos a ter que ir a por ela, ademais. Vale. E a outra opción, que se me pode ocurrir, que non sexa un rumbo puro, pois sería, unha vez que chegamos ao regato que comentaba Luisa, baixar a vaguada, regato, hasta onde se une coa canle de auga, que pode estar seca, como decía tamén, e aí outra vez o mesmo de antes, ou ben un rumbo prácticamente sur ou suroeste, ou seguir a curva e logo subir, que é máis complicado. Si nese punto seguimos un rumbo sur-suroeste, vamos a ter que subir, vamos a ir lentos, o cal nos beneficia, entre comillas, para atacar a baliza, e o elemento que vamos a topar é un afloramento rochoso. Un afloramento rochoso onde hai unha baliza no medio dun bosque. Baliza complicada outra vez. Vale. Carlos Morais. Baliza 4 ou 5? Hola, vamos a ver, de la 4 a la 5. Yo me apoyaría primero, o sea, cogería el rumbo prácticamente oeste, ¿no? Y me apoyaría en el montículo este de tierra que se ve ahí un poquito más adelante. ¿Sí? Y luego seguiría con el rumbo hasta cruzarme en todo caso con el regato, si me voy, y en el regato tendría que acercarme, bueno, en el regato, en el canal este de agua, y tendría que buscar el cortado, que debe estar muy cerquita del canal de agua. Vale, importante, é boa, e de feito é a máis sensata, o mellor, porque te apoias primeiro no montículo, sigues ese rumbo, vas subindo hasta topar con esa canle. Aquí o que é importante neste tipo de mapas é ler ben as curvas, ler ben os elementos que vamos tendo no mapa. Por qué? Porque esa canle de auga pode estar seca. Se está seca, nos vamos a buscar auga, nosa cabeza vai a buscar auga e non vai a topar auga. Entón, o que temos que localizar é esa vaguada, que é moi clara. Toda esa vaguada que baixa, esa sí que vai a ser moi clara. E o cortado está nunha zona vasta. Despois de pasar un verde, tamén é importante, vamos a pasar un verde 2, vamos a topar bosque primeiro e despois un verde e a continuación xa viría o cortado. O mesmo que vos dicía antes, é o único cortado que hai na zona, que é unha ventaxa. Entón, se nunha zona despexada, independentemente da canle de auga, atopamos unha zona de pedras, é a única zona onde vamos a topar un elemento de pedra e aí sí que daríamos coa baliza. Vale, Carlos Romero, 5 o 6. Cuidado con esto. Sí. Sí, ahora. Pues... intentaría ir al primer desvío este del canal este. ¿O primeiro de todos? El primero desde la baliza. Vale. Perdón, no. Intentaría ir hasta... Bajaría este desnivel, iría hasta el conducto este y seguiría hasta arriba hasta la baliza. Vale, ti te irías hacia, por así decirlo, como hacia el este un pouco, ¿no? Sí. Vale, e dai o que faría sería seguir esa canle un pouco subindo hacia onde se cruzan todas esas canles. Sí, es que ir por arriba me parece un poco más complicado. Vale. Outra vez o mesmo. Mapa de poucos camiños, poucos muros, moita curva. Recomendación, porque aquí dicías, por exemplo, o de baixar. Vale, aquí o que temos que ter moi claro, e sobre todo depende da experiencia de cada un,
do uso que lle dé, isto hai xente que ainda non o empregastes, que estamos falando tanto de marcar un rumbo, de facer un rumbo, é eso. Se ti decides baixar, cando estás na baliza 5, o probable é que se non marcaches ben o rumbo, en vez de irte hacia a 6, te vayas hacia a 4. Evidentemente non te vas hacia a 4 porque ves del, pero posiblemente a túa cabeza tire máis hacia 4 que hacia 6. Por qué? Porque o que estás vendo é unha costa abaixo que é máis directa se vas hacia esa zona a 4. Entón, aquí viría, bueno, ese apoio teu, se vas hacia o sur, como decía Carlos, acabas nesta zona e daqui percorres Regato para arriba, ou Canle para arriba, ben. Pero fixadevos en outra alternativa, que como levo tanto tempo insistindo no tema da curva, saímos da 5 e seguimos a curva, nin baixamos nin subimos. Vamos a ter que dar unha volta? Sí. Porque o que facemos aquí é rodear a montaña. Pero cando cheguemos a primeira canle, xa é unha referencia perfecta, porque xa é a primeira que vamos a ter. E dende esa sí que xa podemos decidir baixar. Baixamos da primeira canle que se engancha coa segunda, e da segunda volvemos a baixar, e aí, entre ambas, despois de enganchar esas, antes de chegar ao seguinte cruce, deberíamos xa desviarnos hacia ao sur un poquinho, hacia a seguinte canle. Dicía que a baliza complicada porque aquí é moi fácil que pasen moitas cousas. Que nos vayamos, como decía, un pouco máis hacia o leste, ao principio, que a elección de Carlos, que non é mala, é ir hacia o sur e logo esa canle hacia arriba, pero tamén importante non trabucarnos de que canle collemos, porque podemos coller o mellor a que está máis ao norte e acabamos en outro cruce que non é correcto. Pero, bueno, esa pode ser unha boa opción. Vale. Marta, te ha tocado 6, 7. Que a 7 é o que vos dicía antes, que un bucle 4, 7, 11. Me escoitas? Sí. Vale. A ver, non teño ni idea. Eu o que faría é como sei que hai o surco ese, monte abaixo, me meto polo surco e como antes xa estuve nas pedras aquelas, pois vou a onde está as rochas. Pero cando paras de correr no surco? Cando vexa, como xa veño xa pasei polo 4, me explico. Sí. Do 6, o 7 e o 4. Non teño ni idea, a ver, nunca fixen nada. Non, está... Pero por iso estamos aquí. Pois baixo polo 6, e cando vexa o montículo aí, porque hai un punto marrón, que eso é como un montículo, algo, e despois alá estaban as pedras, que xa veño de ali, estuve aí un rato, pois vou polo río, e miro para o norte e subo, cando vexa eso, pero bueno, non sei, é moi fácil dicirlo. Como xa estuve antes, pois supoño que non me perderei, pero non teño ni idea. Aquí entra o que vos explicaba antes do tema dos bucles. Os bucles están pensados para que xa estiven antes, xa sei onde está. Non. Esqueceo, salvo que coñezas o mapa. Pero se non coñeces o mapa, esa idea non é correcta de todo, porque ti vas a seguir o surco. Ti o que estás dicindo que, vale, sigo o surco e, como xa estiven antes, miro hacia arriba e xa sei onde vai a ser. Ti antes, para chegar a esa baliza, non entraches dende o sur, ti entraches dende o norte. Por atrás, polo norte. Entón, non ten nada que ver a zona. Para ti é unha zona totalmente nova. Por iso digo que aquí... Unha pregunta, que é isto que hai? Precisamente, non movas ahora o cursor, ves que ves as curvas de nivel? Sí. E hai estas dúas rayitas marróns sueltas, que é eso? Que non sei. Isto. Sí. Vale, son curvas auxiliares que faláramos outro día delas, que son lugares onde entre unha curva e outra hai aí como unha pequena, bueno, esa forma que estades vendo no terreo que o cartógrafo decidiu pintalo para que nos deramos conta que nese lugar pois hai esa forma, unha forma un pouco especial que fai o terreo, vale, pero que realmente non supón unha curva real, non hai 5 metros entre unha altura e outra. Aí, a metade de altura, pois vamos a ter esas formas así, caprichosas. Vale. Pois non sabería cando parar, o sea, sei que aí ao norte teño o das rochas, que tería que estar nun lugar, despois hai un tipo de rocha negra ou algo, non sei, e despois hai un punto marrón que querrá dicir que hai un montículo. Correcto. Pero, entón nada. E quédate coa idea, un pouco para que o vexas, en que dende o regato
o montículo probablemente non o vas a ver, e a pedra seguro que non. Segurísimo, ademais, a pedra non a vas a ver fijo. Se te queres apoiar no montículo ou na pedra, a recomendación é que aquí correras outra vez a curva. Ir a nivel, non baixar. Se decides baixar pola canle, bueno, pois unha recomendación é que fagas primeiro esta primeira curva da canle e esta segunda. Pero cando chegas a esta segunda que non sigas baixando xa. Cando estés nesta zona, pois entón intenta manterte a nivel xa directamente e aí si estarás preto xa da baliza, bastante máis preto. A opción creo que máis na que menos erros cometeríamos sería se fóramos xa a nivel dende o comezo. Se vamos a nivel dende o comezo, aí sí que vamos a topar a pedra ou o montículo. Pero ti date conta que a idea que ti dabas un pouco, sei que non o tes que saber, pero un pouco para que vayas facendo esa idea, é que cando ti estás no regato, por exemplo aquí, donde cruza a liña magenta, con respecto á baliza, estás buscando, vas a ter 1, 2, 3, casi 4 curvas. É dicir, vas a ter 20 metros de desnivel hacia arriba, co cal esa baliza non a vas a ver dende abaixo. É unha zona de bosque, ademais, É moi raro que esa baliza podas ver dende abaixo. E estas das balizas que, se estás comezando, pois posiblemente alíes, porque te vas a pasar, te vas a quedar corta, vas a chegar abaixo. Logo entra o que dicías ti, pero se xa estiven aquí, xa sei onde é, sabes onde é, pero dende un punto de ataque totalmente diferente ao que estás facendo agora. Entón, moitas veces, o tema dos bucles, insisto moitas veces, que salvo que coñeces a zona, salvo que coñeces o mapa, non vos guiedes por xa estiven aquí, porque a idea da persoa que deseñou o percorrido é que ti vas a entrar por un sitio totalmente diferente. Vas a chegar á mesma baliza? Sí, correcto. E cando tes a baliza te vas a dar conta perfectamente. Pero antes da baliza está pensado para que non. Vale. Perdón. Estamos na 7. E nos vamos a outra divertida. Mónica, che toca 8. 7, 8. 7, 8. A ver. Así. La 7 a 4 e 11, ¿no? Tamén. Vale. 7, 8. Sí, a 4, a 7 e a 11, correcto. Esta é difícil, Esta é moi difícil. Terreno vasto. No, estaba pensando mantener la curva una vez que cojas el bosque, pases de la zona marrón del terreno vasto al bosque en la curva de nivel, no sé cómo decir, la curva de nivel que está como más separada, donde está un poco el desnivel es más, es menos empinado. Y de ahí me iré al terreno vasto tomando el sur, pero... Ahora mira... Por curva, iré a curva del bosque al terreno vasto, manteniendo la curva. Ahora mira facendo todo curva. Seguindo a curva. Olvídate de rumbos, olvídate de... Siga a curva. Dende a baliza, dende a 7 hasta hoy. Sí, si sigo la curva, voy al regato, hasta podría ir a la zona más donde... No, nin subes nin baixes. Vas ao regato, sigue correndo pola curva. Sigo correndo con la curva, sé que me paso de terreno vasto a terreno a bosque y después vuelvo a terreno vasto. Vale, sigue pola curva. Luego me encuentro con... No me acuerdo qué marcas eran las marrones, eran un cortado de tierra o... No. Estos van a ser pequenas, como unhas pequenas, iba a decir depresións, como unhas formas así un pouco, se vos fixades, como de caída, son unhas pequenas curvas, pero prácticamente inapreciables. Recomendación nesta baliza, prácticamente seguir todo o rato a curva, dende o comezo. Un poquinho baixar, un pelín, e xa o propio terreo te vai a levar. Seguimos a curva, cruzamos o regato, e a partir do regato sí que é importante, primeiro, manter a curva, e segundo, a vaguada. Esta baliza é a que nos vai a marcar que unha vaguada que vai leste-oeste, hacia abaixo, de abaixo hacia arriba, e a que nos vai a marcar onde está a baliza.
Tamén o digo porque é importante, porque se seguimos a curva é probable que como é unha distancia grande seguindo a curva, é probable que nos paremos na vaguada anterior, que é esta que estou enfocando agora. Vale. Esta baliza, decía, é complicada, é moi complicada porque tampouco tens moitas liñas de parada previas. Ricardo, ¿no hay ninguna opción más realista? Porque esta de verdad. Un rumbo perfecto. Sí, bueno, vale. Bien. Gracias, sí. No, a ver, vamos a ver. Ninguna, no me parece una opción realista para seguirla. Para mí, para mi nivel, vale. Pues un rumbo perfecto. Vale. Si sabemos marcar un rumbo, e outra vez o que falábamos antes, chegamos a baliza 7, nos paramos. Isto xa, para a xente que está comezando, pois eso, o veremos con máis calma, para a xente que xa sabedes un pouco máis. Nos paramos a baliza 7. Bueno, nos paramos non é bo pararse nas balizas, non sabedes. Marcamos un rumbo, levantamos a vista, focalizamos e dicimos naquela dirección e a miña man marca unha dirección. E en todo momento vou pendente do compás